Vale. Imos comezar ca última sesión porque canto antes comecemos, logo todas queremos sair pronto. Grazas. Comezamos estes encontros falando de lectoras e lectores críticos e mergullándonos no libro ilustrado de non ficción da man de Rosa Tabernero. Pechamos esta mañá con Montse Pena para explorar o concepto de competencia lectora e reflexionar sobre como se adoita ler na escola. Dúas sesións que nos achegan luz en estes tempos complicados nos que intentamos dar resposta aos problemas relacionados coa lectura e tamén nas nosas aulas. Montse é profesora da área de didáctica de lingua e literatura na Facultade de Ciencias da Educación da USC. A súa investigación está moi centrada na literatura infantil e juvenil contemporánea, cun foco específico na literatura galega, na educación literaria e nos estudos de xénero. Nos últimos anos, o seu traballo centrouse na didáctica da lectura desde diferentes perspectivas, analizando aspectos vencellados a como gañar lectoras e lectores, especialmente a través do emprego do álbum e do libro de non ficción. E relacionado con este eido está a súa participación no proxecto de lectura non ficcional liderado por Rosa Tabernero. Só me queda darlle as grazas a Montse por acudir de novo a nosa chamada e tamén por acompañarnos nesta xuntanza. Grazas. Bo día a todas e a todos. Moitas grazas por estar aquí. Moitas grazas a Bibliotecas Escolares por convidarme a isto, que é un auténtico regalo. Eu sinto xa dende hai uns anos as bibliotecas escolares como a miña casa, pois grazas a María Pousa, que temos unha relación de ida e volta, ela ven ás miñas aulas, podo colaborar coas persoas de bibliotecas e, por suposto, tamén a Asun, con quen estou levando a cabo pois un pequeno proxecto moi bonito do que lles falarei na miña charla. Falar de competencia lectora é, sen dúbida, un reto. É un reto maior se penso en que o temos que facer a 1 da tarde, despois dunha intensísima mañá que levan de formación. Pero, en realidade, falar de competencia lectora é sempre unha aventura. É a aventura que vemos nesa ilustración que pon imaxe a miña presentación, que é da Meniña de libros, de Oliver Jeffers, porque ler é sempre un esforzo. Seguramente o maior esforzo que vai ter que facer alguén dende que entra no sistema educativo. Acordámonos moito de como nos ensinaron a ler, acordámonos moito, non moi profundamente, pero acordámonos dos detalles, verdade? Pero quizáis nos acordamos un pouco menos como aprendimos a ler en profundidade, como aprendimos a tirar dun texto aquelas cousas que nos fixeron ser lectoras felices e lectoras competentes. E desto vai un pouquiño esta charla. Como lles dixo na súa conferencia a profesora Tabernero, a sociedade digital xerou que teñamos unha nova forma de relacionarnos en todos os aspectos. Amamos e odiamos igual que antes, pero demostrámolo de diferentes maneiras. Demostrámolo a través dun like ou a través dese hate tan famoso que hai nas redes. Evidentemente, isto trouxo moitísimos cambios no xeito de ler. Lemos máis tempo, lemos WhatsApps continuamente, interaccionamos, pero lemos dunha maneira máis superficial. Por iso, pois, certas investigacións nos explican que se queremos sacar información da rede, temos que aprender a manexarnos nesa arañeira xustamente para o que nos interesa, para xerar coñecemento. O propio concepto de persoa autora e de persoa lectora cambiou completamente. Remedios Zafra lémbranos que todos escribimos para todos. É o que pasa nas redes, non? Democratizouse iso. Todos podemos ser escritoras e escritores, pero temos que admitir iso dende a escola. Temos que dicir que todo vale. Diso tamén vai esta charla.
As escritas que se producen na rede son o que Mora chamou escritas a intemperie. Son escritas volubles, son escritas que hoxe están, pero mañá non poden estalo. E neste panorama, Kovac explicounos esta cita que vou ler porque creo que é fundamental. A medida que aumenta el acceso de los niños a los dispositivos personales en el hogar, es aún más importante que la escuela promueva la lectura de libros y se ocupe de ella. Evidentemente, parece que non podemos seguir lendo igual na escola do século XXI que na escola do século XX. Pero ás veces tamén esquecemos isto, non? Para ler competentemente na sociedade actual, o lectorado debe o facer de xeito multimodal. A multimodalidade é unha palabra que se repite moitísimo tanto no currículum de educación primaria como no currículum de educación secundaria, que quere dicir basicamente que non só se lee o texto, senón que se lee o texto, as imaxes, o deseño, as cores, as texturas, porque, como lles foi dito na conferencia inaugural, temos que ler, e cada vez é máis importante ler a través do corpo. Que nos ocorre? Que moitas veces temos que acompañar o lectorado sobre ese ler imaxes ou ler esa relación texto e imaxe. E vanme permitir que lles conte unha pequena anécdota. Asun e máis eu levamos un club de lectura na Biblioteca Ángel Casal de Santiago. É un club de lectura de non ficción derivado xustamente do proxecto de investigación sobre lecturas non ficcionais. Temos un grupo variable de nenos e nenas que variaron entre 5 a 10 e que teñen entre 9 e 11 anos. Na primeira sesión lemos Nós estamos aquí, de Oliver Jeffers, unha obra que lles emocionou moito, pero que os desconcertou moitísimo. Estamos aquí, a historia dun pai e dun adulto que lle presenta o mundo a un neno, a unha nena, a un bebé, e lle di que estamos aquí para descubrir o mundo. Faino moitísimo a través de imaxes. E cando acabamos de ler, unha nena moi lectora que se chama Xe, díxonos: profes, este libro é moi difícil. Cando lle dixemos, dinos por qué, Xe, ela só nos dixo: ten demasiadas imaxes, estou agobiada. Eso é un pouco que me refería cando debemos acompañar pois estas lecturas multimodais, non? Como adoitamos en xeral a ler na escola? Hai un libro clásico que vai aparecer máis veces na presentación, que é o de Casán, Sanz e Luna, que se chama Enseñar lengua. E sempre me chama a atención esta secuencia que les poñen. Unha mestra lle pide a un alumno ou unha alumna que lea un texto, pídelle que o oralice en alto e que, cando se equivoque, pois é corrixido por esa mesma mestra. Ás veces cámbiase o alumno, ás veces segue ese mesmo alumno. A partir dese texto fanse exercicios de gramática. Supoño que recoñecen esta secuencia, recoñecena como alumnas e alumnos, porque todas a vivimos, e seguramente a recoñecen porque todas a usamos nas clases. A pregunta que eu lles fago é en que medida mellora isto a comprensión lectora, cando hai pouco lugar para a sorpresa e normalmente esas preguntas de comprensión van únicamente a coller certos datos que case se poderían coller se nós non entendésemos o idioma no que está escrito o texto que estamos lendo. Claro, ás veces falamos de comprensión lectora e ás veces falamos de competencia lectora. E son dous termos que se relacionan moito entre sí, que ás veces se confunden.
Por comprensión lectora, as revisións bibliográficas nos din que é a capacidade de ler os textos da maneira máis obxectiva posible. Pero tamén nos din que cando nos lemos un texto usamos as nosas emocións para facelo. E a competencia lectora sería a nosa capacidade para ler calquera texto da maneira máis eficiente en calquera situación social. Sei que neste momento haberá varios de vós que estarán dicindo pois non teño moi clara a diferenza, pois como se conxugan eses conceptos. Exemplo práctico da vida cotiá. Se nos recibimos unha carta e esa carta ten unhas siglas, ás veces temida, que vou dicir en castelán, porque sempre o dicimos en castelán, e as siglas son DGT. Se nos temos comprensión lectora, abrimos a carta e lemos os nosos datos. Pois no meu caso, María Monserrat Penapresas, DNI, enderezo, rúa, bla, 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 bla. Se nos temos competencia lectora, buscamos letras ou buscamos números? Pois iso é a competencia lectora e a súa pequena diferenza coa comprensión lectora. A última definición da Organización para a Cooperación e o Desenvolvemento gústame moito en canto integra estas dúas cuestións. A competencia lectora, teñeno na pantalla, sería a comprensión, o uso, a evaluación, a reflexión e o compromiso cos textos, co fin de lograr obxectivos propios, elemento emocional, desenvolver o coñecemento, elemento individual, o potencial persoal e, por último, participar na sociedade. Aí estaría ese elemento pragmático, ese elemento social que ten a competencia lectora. Nas miñas clases explico a competencia lectora sempre coa metáfora da montaña e vanme permitir que use o exemplo que uso co meu alumnado. O Everest é unha montaña que ten 8.849 metros. Teño a chuleta, é algo que eu non sei. Se eu lles digo que mañá vou subir o Everest, aparentemente venme preparada para iso. Díganme que non, porque senón vou morrer mañá. Non estou. Pero se eu lles digo que vou subir o Monte Pedroso, que é un monte de Santiago, deses montes humildes que temos en Galicia, que poden ser 300 metros, non o sei, perdón, isto non o mirei, posiblemente me ven preparada para iso. Asintan, por favor. Coa competencia lectora pasa o mesmo. Pretendemos que o noso alumnado en secundaria se enfronte aos poemas de Garcilaso de la Vega ou se enfronte aos textos de Álvaro Cunqueiro, que son dunha exixencia literaria moi elevada, sin antes ter en conta que dende educación infantil empezamos a subir o noso 8.000. E o noso 8.000 é ser lectoras e lectores competentes. A base a poñen esas mestras de infantil que fan con cuidado unha selección para o seu alumnado de todo tipo de textos, e insisto no mesmo, todo tipo de texto xa dende infantil. Despois, temos que ter en conta que a competencia lectora se construe, esa montaña se sube, empregando textos o máis reais posibles, que vayan dende folletos, novas, poemarios, eses libros de non ficción e gráficos. A continuación, temos que ter en conta que supón diferentes maneiras de ler. A lectura é algo individual, pero é tamén algo social, algo que é necesario compartir. Por suposto, implica ler textos en relación ao texto, esa lectura multimodal da que lles falaba antes. E tamén a nosa participación na sociedade. Só manexándonos con coñecemento nesa infoxicación das redes na que vivimos, teremos esa arelada competencia lectora ou chegaremos antes o noso 8.000, que ademais é un 8.000 que saben que nunca
Perdón, pensei que xa me quedaban só 15 minutos e tiña ese clásico colapso. Acabamos de erguer, non? De subir. Que nos ocorre? Que na clase non temos unha montaña, temos unha cordilleira. E nos convertimos nunha especie de guías que, partindo dun campamento base intermedio, subimos esos picos cando son necesarios e baixamos a base cando tamén o é. Forma parte, quizáis a parte máis dificultosa, do noso traballo. A competencia lectora relaciónase con outra competencia clave, que é a competencia literaria, e que está dentro dela. É unha especie de montaña dentro da montaña, unha cova horadada, esa competencia lectora que ten outros retos e que podemos definir como a habilidade de ler adecuadamente todo tipo de textos literarios. Para subir un 8000, verdade? Necesitamos diferentes elementos. Necesitamos unha boa mochila. En esa mochila levamos dúas cousas. Fundamentalmente, as nosas emocións, o afecto ou non que teñamos cara a lectura, o que a escola nos dixo que tipo de lector e lectora éramos. Nesa mochila levamos tamén o que se chama o intertexto lector, as nosas lecturas previas, o que nos permite relacionarnos cos textos literarios e ver que, ollo, un zapato de cristal ou unha carapucha vermella nos están dando alertas distintas. Para subir un 8000 precisamos uns bons bastóns. E os bastóns son as claves de cada xénero textual, as claves de cada xénero literario, que claves funcionan e por que o fan así. E, por suposto, necesitamos unhas boas botas, que é a nosa competencia comunicativa nas diferentes linguas que falamos. As linguas conforman a maneira na que vemos o mundo e son fundamentais para que o noso 8000 estea cada vez máis cerca. Nesa obra que lles comentaba antes, Enseñar Lengua, aparece tamén unha clasificación de diferentes tipos de lectura. Estaría a lectura integral, que é cando lemos un texto do comezo ata o final, e despois a lectura selectiva. Dentro da lectura integral teríamos a lectura reflexiva, que facemos cando subliñamos algo ou cando estudamos, e esa lectura mediana que usamos, por exemplo, cando lemos unha novela. Dentro da lectura selectiva estaría a lectura atenta, o que os ingleses lle chaman scanning, eses datos que vamos a recuperar rapidamente, pero tamén o vistazo, o que facíamos tradicionalmente cada vez que líamos un xornal. Posiblemente estas clasificacións de tipos de lectura estén un chisco anticuadas en canto non teñen en conta esa relación entre imaxe e texto, que é unha relación que se repite continuamente na rede, que se repite en libros como álbum e que ademais nos pon de fronte con algo moi claro. Canto máis rápido lemos, peor leemos. Por iso é tan importante volver ao libro físico, porque as redes nos afán a ese tipo de lectura lixeira, se me permiten a palabra un pouquiño intrascendente. Por iso, algúns estudosos, os que conforman o proxecto e-Reader, están falando de habilidades lectoras de alto rendemento. E seguindo coa metáfora que me acompaña nesta charla, puxen esa expedición dificultosa cando ven reboada. Unha parte, tamén lle lo comentou antes a profesora Tabernero, de outra maneira, é a lectura crítica. A lectura que nos fai ser cidadás e cidadáns, que nos permite ter criterio e participar na sociedade. A outra sería a lectura inmersiva, ese tipo de lectura que fai que collamos un texto e quedemos dentro dela, a vivir un anaquiño. Por suposto, a lectura literaria,
pero unha lectura literaria na que non se valora o prazer por prazer. Valóranse as perspectivas, as metáforas, a linguaxe figurada, os tipos de narradores, os tipos de eulírico. Por qué? Porque supón unha lectura máis profunda. Tamén estaría a lectura a longo prazo. A capacidade para manter a concentración cada vez é máis complexa e por iso é valorada como unha habilidade lectora de alto rendemento. En relación con isto e con moitas destas lecturas de alto rendemento estaría a lectura lenta. Polo que xa lles comentei, canto máis lento lemos, e ollo aquí tamén con cousiñas que ás veces nos falan de medir velocidade lectora do alumnado e hai un problema, ollo con iso tamén, normalmente lemos mellor. Por suposto, a lectura puxe na diapositiva tenaz, pero creo que a palabra galega para isto é teimuda, sen dúbida. A lectura que teima en decodificar o texto, que alude ás diferentes partes, ás diferentes capas, ás diferentes sustratos que ten un texto, sobre todo cando é complexo. Para ir rematando, a lectura non estratégica, a que se fai porque sí, a que busca un pouco o goce e esa lectura como desafío, que é a idea central. Cada vez que lemos, e que lemos ben, ler obríganos a pensar, e isto ten que ser fundamental. Un lector de alto rendemento combinaría todas estas características e o que é máis importante, sabería usalas de maneira estratégica, sabería cando ten que combinar cales lecturas e de que maneira. Imos agora a outra cuestión. Así len as nenas e os nenos. E normalmente dicimos que non. Os datos da Federación de Gremios de Editores de España dignos que sí, e que len moito. En principio son boas noticias. Un 86% de nenos e nenas entre 10 e 14 anos len. Len polo menos unha vez o trimestre. Eu lles faría tamén varias preguntas. A quen fixo esta enquisa? Vexo que vostedes tamén. Contaron aí as lecturas que lles mandamos dende a escola? Porque se contan as lecturas que se lles mandan dende a escola, eso baixa. E outra pregunta que lles faría é como lles definir un libro, porque agora imos ver brevemente como len as mozas e os mozos, e len bastante, non me atrevo a decir moito despois dese barullo, pero non len el libro. Dende logo non len o que nos gustaría que lesen. Len, pero len en galego. Os datos son demoledores. O primeiro dato que teñen na diapositiva ten que ver cos datos de falantes de galego novos que sacou o Instituto Nacional de Estatística. Son 7% das rapazas e dos mozos ten como lingua habitual o galego. En unha situación de emerxencia lingüística que se traduce nunha situación de emerxencia lectora. Non temos case falantes, non temos case lectoras e lectores en galego. Son 6,1% dos enquisados, non me refiro aquí só a nenas e mozos, refírome a todo o espectro dos enquisados que chega a maiores de 65 anos, leron o seu último libro en galego. Son 0,4% o teñen como lingua habitual de lectura. Son cifras moi baixas que demostran que, ademais, a venda de libros en galego depende basicamente do sistema escolar. Incluso cunha literatura infantil e xuvenil como a que temos, que é unha potencia, e creo que o temos que volver a dicir, tan son 5,2% das familias que lee os seus fillos e fillas o fai en galego. E, por último, dos nenos e nenas que empezan a ser lectores e lectoras autónomos, tan só un 3,7% é lector e lectora en galego. Son uns datos
que amosan esa emerxencia lectora, que son malos, que creo que hai que asumir, pero creo que hai que asumir sobre todo para coller impulso e para decir, temos isto e a partir de aí, que facemos, que podemos facer e a onde imos. Como len as nenas e os nenos? Pois ese mesmo informe, o da Federación de Editores de España, nos din que os mozos e mozas len sobre todo en blogs ou webs. A onde nos leva isto? Pois a un tipo de lectura moi superficial. Len, sobre todo, redes sociais. Iso tamén é redes sociais. E aquí tamén desconfío, se mo permiten, porque convivo afortunadamente cun adolescente e vexo que fan, desconfío dos datos do estudo. Dinnos que len redes sociais un 68,5% na franxa 15-18. Eu creo que é moitísimo máis niso, pero que ás veces por un mero pudor cara ás familias, en realidade ata os 16 non deberían ter redes sociais, pois os datos do estudo non son moi exactos nisto. A profesora Gemma Lluc, que ten estudado bastante como len as mozas e os mozos, documenta xa dende hai uns 7 anos estes datos. E nos di outra cousa bastante curiosa, que é que os espazos tradicionais de recomendación de libros, como son as escolas e as bibliotecas, deixaron paso os influencers tamén como recomendadores de libros e, sen dúbida, as grandes plataformas. Os adolescentes que son lectoras e lectores usan moito Goodreads para valorar as súas lecturas e consultan contas de Instagram para ver que lle recomenda e por que se lle recomenda. Que fai isto? Que os que lean normalmente cousas que a nós non vou dicir non nos interesan, porque escoito a voz da miña filla dicíndome escoítame falar das miñas lecturas, pero non son o que nos necesitamos que lean, non? E iso tamén o hai que asumir. Ademais, noutros países estánse facendo estudos, como os datos, a cita que teño aí é dunha investigadora australiana que analiza uns datos do Reino Unido sobre como xa a partir dos 8 ou 9 anos e polo libro e o acceso a tabletas, pois os nenos e nenas empezan a ler redes sociais moito antes. Por exemplo, blogs que falan dun dos seus puntos de interese como poden ser os videoxogos. Todo isto trae como consecuencia que o rendemento medio en lectura, segundo o informe PISA, que pode ter moitos defectos, pero é o que temos, nos di que no caso galego baixou 13 puntos nos últimos anos. Temos un informe que nos di que hai máis lectores e temos outro informe que nos di que temos peores lectores. O que non me gustaría é que ao saíres desta charla nos fósemos un pouco baixos de moral, non? Entón, quizáis hai que pensar que temos que preparar esa subida a montaña doutra maneira, que a escola sigue sendo pois esa posibilidade de equilibrar esas mochilas lectoras. Eu, pola experiencia que teño co meu alumnado en aula, creo moito naquelo que me gusta chamar infundir autoestima lectora, facerlles pensar que, aínda que o mellor a súa experiencia coa lectura non sexa boa, pois eles, que son futuros e futuras mestras, están a piques de converterse nun bo lector, ou, como lles digo eu, polo menos nun bo lector de literatura infantil e xuvenil. Como podemos facer isto? Pois tendo claro que o gusto tamén se educa. Vostedes no seu día a día son unha especie de chefs que preparan un menú de degustación no que xogamos co ensaio erro, como pasan nun bo restaurante, non? Quizáis non llevemos moi boa pinta, pero ao final saímos dali e dicimos que rico estaba isto. E cos textos literarios pode ocorrer o mesmo. Logo, creo que é moi importante que esa subida a montaña que fagamos, a fagamos en dúas direccións.
afagamos con noso alumnado acompañando, pero afagamos nos mesmas. É cansado, seino, pero non hai que desfalecer. Cando nos deixe pois a administración, todos eses informes que temos que facer, as titorías, as familias, temos que parar e ler, e pensar como imos seguir. E falar, estas xornadas son unha mostra diso, con outras persoas que nos poden axudar a subir. Dende esa perspectiva, creo que hai algo que non debemos renunciar. O feito de ter unha lingua e unha cultura propia nos axuda a que o noso camiño Everest teña tamén unhas directrices e unhas direccións que son de noso. Por iso, creo que os itinerarios lectores en lingua galega poden ser un bon punto de partida para esta expedición. Un itinerario lector non deixa de ser un camiño que dentro dun centro educativo un alumnado percorre e que pode dar tamén a outros camiños alternativos, a camiños motivados polo interese lector, a camiños motivados polas necesidades do centro, a camiños motivados tamén polo interese grupal. Quen fai ese itinerario lector? Pois faino o profesorado implicado, ese equipo de biblioteca do que temos aquí tanta xente e, idealmente, o profesorado do ciclo. E con ese itinerario lector construímos algo que se daba en chamar, polo menos antes, o canon escolar. Non me gusta o canon didáctico, porque parece que é un conxunto de lecturas para. O canon escolar debería ser un conxunto de lecturas que o alumnado debese ter ao finalizar unha etapa educativa. Neste caso, o exemplo que lles vou poñer é un itinerario lector para a educación primaria. Non hai un itinerario universal. Cada centro, cada contorno, cada circunstancia precisa dun itinerario propio. O que hai son certos criterios, certas bases que nos poden servir para a súa elaboración. En primeiro lugar, sempre a calidade como algo irrenunciable. Estamos vendo unhas edicións magníficas en canto á imaxe, pero ás veces cústanos ir aos textos, sobre todo en álbum. Quedamos fascinadas por esa imaxe, pero ese texto pois xa é dunha calidade un pouco menor. Ollo a iso. Cando un neno, unha nena, acaba a educación primaria, debería ter lido autores clásicos contemporáneos da literatura infantil galega, como son Agustín Fernández Paz, Fina Casal de Rei, Xavier do Campo, autores clásicos tamén da literatura infantil universal. Pensen neses nomes que os formaron como lectores, pois dende unha Christine Nostlinger a un Antoine de Saint-Exupéry. E, por suposto, debe ter tamén variedade de xéneros e subxéneros literarios. Insisto en que deben ser textos que nos deben achegar a posibilidade de diferentes maneiras de ler na aula, de ler de maneira individual, de ler en asamblea, como se fai en educación infantil, que é unha práctica que abandonamos moi pronto e que o alumnado de todos os niveis educativos lle adoita gustar moito, non? E, sobre todo, obras que deixen, antes usou a profesora Tabernero unha palabra, a palabra fisura era, a min voume máis o narrativo, uso moito o valeiro narrativo, que nos fagan manexar hipóteses diferentes. E logo tamén, moito ollo con eso que chamei obsolescencia editorial. Parece que temos que prescribir o primeiro libro que vimos na libraría e sempre é moito mellor ter un canon propio de lecturas contrastadas que sabemos que funcionan ou que imos incorporando esas novidades que son tamén a base dunha calidade literaria. O que ven en pantalla é unha proposta
para o primeiro ciclo de educación primaria. Unha proposta nas que llevou ir explicando como se combinan clásicos da literatura infantil e xuvenil galega, moi necesarios. Teñen aí para un primeiro de primaria, que parece que lle dicimos aos nenos e nenas, tendes que ler libros de maiores autónomamente moi rápido, pois temos ese libro maravilloso que é A vaca dixo moa, de Gloria Sánchez, que creo que é unha autora que hai que seguir reivindicando, que xoga coas vogais, que xoga dende a fantasía e que encima nos divirte, non? E, por suposto, para ese segundo, por que non, A Escola dos Piratas, de Agustín Fernández Paz, esa historia dun cole que nos alicerces, nos cimentos, empeza a ter problemas, se descoloca e vai esvarando pola aba dunha montaña e reivindica a fantasía, a emoción e a capacidade de pensar diferente. De poesía, a proposta é poder seguir gozando como se fai en educación infantil. Por exemplo, con Rosalía de Castro. Temos aí o que sería un álbum lírico, segundo Neira, que é un poema clásico de Rosalía como Miña casiña meular, convertido en álbum. Unha posibilidade de achegar os versos de Rosalía aos máis novos e de facelo con imaxes que lle dan outra actualidade. E, por suposto, tamén ese animalario de ler a diario de Eduard Velasco, no que se mestura poesía e humor. Do libro informativo, as propostas son a colección Cría de Animais, de Calandraca, que combina adivinanzas con coñecementos sobre o medio natural, esa obra de Cumio que é Labores de lugar, sobre oficios tradicionais. Para o segundo ciclo de educación primaria teríamos un pouquiño a mesma combinación. Os clásicos galegos estarían representados polas obras de Casares, esas laranxas máis laranxas de todas as laranxas, que nos chama a fantasía, unha fantasía exacerbada que roza co absurdo, e a ese Dúas vaguas por máquina de Fina Casal de Rei, ese realismo cotiá pois que nos emociona e que nos fai sentir. Clásicos universais, quizáis sexa o momento de coñecer a Pipi Medias Longas, non? Nun terceiro. Por moitas razóns, por coñecer a nosa bagaxe literaria, pero tamén por descubrir que as nenas tamén éramos rebeldes. E como a poesía galega infantil e xuvenil é unha potencia, pois ese gato poeta que escribe Porque lle peta, de Fran Alonso, pois é unha magnífica opción. Dentro do libro de non ficción, teñeno aí tamén, me parece moi interesante, pois o gran libro da nosa horta, de Blanca Millán, porque fala dende aquí, dende Galicia, emparenta con propostas que falan de xardín, pero que aquí en Galicia de xardín non somos moito, somos de horta. E ese libro relacionado con como se cultivan as cousas, cando fan, con continuidade, cos bosques, os mares, etc., me parece moi adecuado. De poesía tamén, para ler colectivamente, ese clásico, o poema O Maio, de Curros Enríquez, cunha versión actualizada a partir dunhas ilustracións. Eses trabucos e préstamos dos que nos fala o poema ben poden ser o abandono do rural ou a explotación do territorio, que disto aquí, por desgraza, tamén sabemos bastante. Si nos imos os últimos cursos de primaria, volvemos a uns cantos libros clásicos. Primeiro esa Matilda, de Roald Dahl, por que non? E a ese Cando petan na porta pola noite, de Puente do Campo, dado que o currículum nos chama en quinto e sexto a volver sobre a literatura tradicional. Poderíamos xogar con isto de diferentes maneiras. Como lles dicía, este itinerario é un modelo. É un modelo que pode ser variado. Poderíamos sustituir Matilda polo Principiño
e Cando petan na porta pola noite por Escarlatina, cociñeira defunta, que é un libro que se lé moitísimo nos centros. Pensen nun itinerario como unha posibilidade de colocar un crevacabezas que ten que ser equilibrado para que esa subida a montaña pois xa non partamos da base, sino que nos coloquemos nun pico de 1000, por exemplo. En canto á poesía para público infantil desta idade, unha boa opción é esa Apel do mundo de Berta Dávila, que recolle as experiencias de nenos e nenas de diferentes partes do planeta, e en teatro pois non nos podía faltar Paula Carballeira con unha obra moi actual que nos fala do mundo dos videoxogos, pero tamén do acoso escolar dende outras maneiras, sin ser tampouco unha obra para. Vou ir un pouquiño máis rápido, porque o tempo, verdade, apremia. Si queremos realmente subir un 8000, temos que pensar que a competencia lectora non pode depender únicamente do profesorado que ensina a lingua e literatura. A lectura ten que ser algo interárea, non porque sexa o noso antollo, sino porque ademais é algo que nos marca o currículo. Temos que, ademais, construir eses camiños que nos leven a esa lectura en profundidade. E para iso, lles convido a descargar ese itinerario de lecturas para a educación secundaria obligatoria que preparei tamén como un modelo, e que as únicas materias que non inclúe son as de lingua e literatura, por motivos obvios. O profesorado de lingua e literatura de todas as linguas, tanto das linguas estranxeiras como das ambientais, temos que estar a outras cuestións, a outro tipo de textos. Como ás veces escoitamos esa especie de retrouso de non hai lecturas para esta idade ou para esta temática en galego, temos unha selección, e insisto na idea de selección. Non están todas as que son, nin moitísimo menos, porque o que quería precisamente era facer unha selección que incluíse textos de calidade contrastada, que incluíse figuras autoriais diversas, porque esa diversidade tamén se defende dende esta charla, textos que nos axudasen a recuperar diferentes maneiras de ler. Ollo, non son lecturas para. Con estas lecturas non van a aprender tecnoloxía ou non van a aprender música. Son lecturas para acompañar as aprendizaxes desas materias. E chamolles a atención sobre a inmensa cantidade de lecturas que nos poden servir dende o galego para xeografía e historia, pero tamén para materias como bioloxía ou física e química, onde temos aí xa ese fondo de libro de non ficción bastante maltratado polas editoras galegas, pois aí, xustamente aí, hai unha variedade bastante ampla. Apunto brevemente que a filosofía e a tecnoloxía son unhas materias estupendas para abordar lecturas, por exemplo, como a novela distópica, na que vai atopar unha resonancia moi interesante, ou tamén certo tipo de álbum, como pode ser Ícaro, de Federico Delicado, ou como pode ser Bandada, non? Sorprendeume atopar tamén unha cantidade inmensa de lecturas relacionadas coa educación física. Moitos relatos, moitas novelas nos falan desa épica. E, por suposto, non hai que deixar atrás pois a potencialidade da materia relacionada coa arte para pular por xéneros máis difíciles de encaixar neste itinerario lector por materias como pode ser a poesía ou como pode ser un xénero propio que temos en Galicia, que serían as cousas de Castelao como texto inclasificable que pode ser perfecto para as materias de arte.
E a última diapositiva. Boas noticias. Pero vou beber antes. Pregúntome se os profesores de matemáticas lles din que obrigan a facer ecuacións, se os de xeografía son reclamados porque obrigan a saber as capitais, ou se os de educación física se lles pon mala cara porque nas súas clases obrigan a facer deporte. E mesmo se certas familias son miradas mal porque obrigan a seus fillos a que proben a froita. O que algúns chaman obrigar, eu chamaría, seguindo toda a metáfora que perseguiu esta charla, axudar a subir unha montaña. Saber que só os textos que supoñen un reto para cada etapa teremos lectoras informadas, lectores ilusionados, lectoras sabidas demais, lectores que aprenden. Aprenden das diferentes materias, pero aprenden tamén da vida. E, ollo, ese aprender a vida non se centra nun único libro. Céntrase nunha selección feita con esmero e coidado, a que fan vostedes, a que facemos nós, se mo permiten, coas mans que coñecen o alumnado, que miman esa selección, que teñen criterios para saber que lecturas en cada etapa e como acompañalas. E se os valores da razón e da lóxica non valen, pénseno dende a emoción, que a min tamén me gusta pensalo dende aquí. Se hoxe están aquí, posiblemente é porque un día alguén lles axudou a subir unha montaña. Houve unha voz que lles contou a primeira historia, unha mestra que puxo nas súas mans as aventuras de Odiseo e que lles dixo que desconfiasen porque Penélope ao final se rebelaría. Un profesor que lles dixo que agora sí era o momento de ler a Rosalía de Castro. Pensen neles que cada vez que alguén lles diga que obrigamos a ler, entón sí, replíquenlles. Moitas grazas.